Érase unha vez un sol que saíu pola noite e unha lúa que saíu polo día. Entón o sol tiña moito frío e a lúa moita calor. Entón falaron o sol e a lúa e decidiron que o sol se poñía polo día e a lúa pola noite. Entón o sol deuse de conta que xa non tiña tanto frío. A lúa deuse de conta que xa non tiña tanto calor. Dende ese día o sol se pon pola mañá e a lúa pola noite. Chámome Andrea, teño 7 anos e vivo en Reboredo. Chámome Silvia, teño 7 anos e vivo no Pereiro de Aguiar. Hola, chámome Aymara, teño 8 anos e vivo en Loñoa. Hola, chámome Pablo, teño 5 anos. Vivo en Pedraio. Eu me chamo Denise, tengo 4 anos, vivo en Parada. Chámome Rubén, tengo 6 anos, vivo en Pereiro de Aguiar.